e guía definitiva, definitiva das aves, aves da Galiza. Galiza. Que bonito as aves en Galiza. Despois conto unha o, o libro é moi bonito, xa ves, que uh -huh. ten unhas ilustracións preciosas. preciosas. Fálanos un pouco de cada un dos paxaros, explícanos pois pues, se si son fáciles ou difíciles de ver, onde viven, se si, si se poden confundir con outras, conta un pouquiño de como é e trae sempre, ao lado da ilustración, trae sempre, un, non sei se chamalo un poema, unha rima, mira, papamoscas que vas de paso, alendo do deserto, os ríos son anchos, papamoscas que vas que de paso vas, non teñas medo das ondas do mar. o mar sen desto, de para min ten unha historia moi curiosa este libro, que os propios autores mm, non aclaran Non non temos moi claro se esta historia é certa ou non. Se si te fixas aquí aparecen Nacho Munilla e Pancho La Peña como autores. Uh -huh. Pero aquí abaixo pon Guía definitiva das aves da Galiza de Salvador Lueiro. Contanos unha historia moi interesante sobre este Salvador Lueiro, aquí no principio que non vou a desvelar porque hai que lela. Eh, a marxin, a marxen de que de, da obra en sí da das aves que me parece unha unha edición preciosa, preciosa. tanto para nenos como eu como creo que vale para, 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 la, para todas as idades, porque aclaracho un pouquiño como é, descríbecho, despois ao final tamén os dos mesmos pacharos, pois eh contache algunha curiosidade, porque na primeira parte o que fai describir, describir cada, que, conta, conta algunha curiosidade, pois a marxen desto, de eh, texeron unha historia, digamos, para explicarnos de onde sae esta guía definitiva das aves e da Galicia. E temos que leilo o principio eh, deste de sí, libro. Sí, porque a min chamou má atención. Eu lino, e pensei que isto era certa, logo teño as dúvidas despois de escoitar os autores que din que non poden contar moito, Ai, aí sería, están mentrando, mí... unhas ganas de empezar a ler <laughs> que, que non te gusta moito. Mira, o márxen de gaber, isto foi unha edición feita por crowdfunding, é dicir, ou a xente a que foi aportando para poder facer esta publicación. Sabes que a publicación está feita con todo cariño, Non, non, é que... unha edición moi sí, moi sí, sí. coidada, moi coidada e, e moi ben. Además, lo eh, que quería decirte antes, cuando vino el libro por primera vez, es que en muchos en lugares hay sitios para, para mirar a los Y Creo que deberíamos hacer ese ejercicio todos alguna vez. E, si podemos llevar este, este libro, mejor, porque dirán, no, si en ese lugar hay o non, no o non hay aves. En e mirar paelas, en mirarnos o... eh no campo nos miradoir, miradoiros que que comentei, senón tamén moitas veces desde un sitio que estamos desde un xardín no centro dunha cidade, sempre podemos escoitar okay, algo... a algún páxaro e mirar como voa, mirar como voan os páxaros é eh? moi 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 bonito. E... creo que o de, o do principio, porque este misterio eu non podo en canto acabemos de presentar e de recomendar este libro da guía definitiva das aves da Galiza, vou me poñer a ler como unha tola. Así que lean, porque, lean e miren, porque é moi bonito.